Tras a aprobación no pleno do pasado 23 de febreiro do acordo para a adquisición da nave de Cerqueira, o Concello de Ribeira oficializaba esta mañá a súa compra. A antiga factoría, expoñente do patrimonio industrial do municipio, xa é de titularidade pública. Ocupa unha superficie de algo máis de 500 metros cadrados, que serán transformados nun espazo multiusos a disposición da veciñanza. Bueno, pois xa é unha realidade, xa o Concello de Ribeira pode dicir agora sí que conta pois no seu haber con un edificio arquitectónico de excelencia, de moitísima valor histórico, valor patrimonial, valor industrial, que forma parte da idiosincrasia da noso pobo, do barrio de Bandourrío, como non, desde logo que, como digo, xa é patrimonio de Ribeira, patrimonio dos ribeirenses. A partir de hoxe xa temos feito realidade esa compra de Cerqueiras, asistindo pois a esa sinatura pública na notaría do noso Concello, e polo tanto pois contamos xa tamén co que son esas escrituras públicas, eso que nos dá pois conciencia, que nos dá firmeza para dicir que efectivamente Cerqueiras é do Concello de Ribeira. A rehabilitación da nave, xunto coa musealización do edificio anexo, é o proxecto estrela da Estrategia de Desenvolvemento Integrado Local, no que o Executivo está a traballar para definir as novas liñas de actuación adaptadas aos fondos asignados. Cerqueira é o, digamos, o proxecto tractor do que é a EDIL, a futura EDIL na que estamos pois traballando activamente tamén para poder pois reorientar e ver todos esos proxectos que iban pois nesa estrategia e que pois nestes momentos hai que comezar a definir, posto que efectivamente tamén, como recordaredes, o importe solicitado non foi realmente o importe asignado ao Concello de Ribeira, sino que minguou a cantidade, polo tanto pois hai que facer, como digo, esa reorganización, xa pois proxectos pois con unha seriedade, vamos, con todos os informes técnicos para poder comezar a traballar nesa DIL, unha DIL que, como digo, pois o elemento fundamental é Cerqueira, estáse traballando xa no que é a musealización tamén do edificio anexo,